Bueno, pois, eu non sei se chegou a poesía a min ou cheguei eu a poesía. O caso é que dende moi novo, non é que escribira, pero sí lía moito e preocupábame o mundo extraño, suxestivo, misterioso que era a poesía. Eu creo que aí é cando enganchei, digamos, co fenómeno da poesía. Logo viñeron lecturas, moitas lecturas, moitas influencias, porque eu son dos autores que nunca neguei as miñas influencias. Eu sempre dixen, ademais o dixen en voz clara e moi alto, que Neruda para min marcoume, destetoume. Logo viñeron Vallejo, logo viñeron os da xeración da xeración tan importante do 29, logo viñeron a xeración dos 50, que son os máis próximos a min, que daban unha visión de temas e de problemas que a mí me concernía moito pola proximidade temporal, digamos. E fume metendo dunha maneira xa cabal, digamos, na escritura da poesía. Que cando empecé a escribir en serio, pois nunca se sabe, porque o que fai moitas veces nun principio é tomar notas, facer apuntes, esbozar poemas, facer uns textos que poden ser inicio de algún poema. Logo o poema, por outra parte, non é nunca o que en principio un quere escribir, sale sempre outro poema que non é o poema que ten un pensado, pero hai tamén a facilidade e a sorte de que o poema que sale sin querer ser é o poema que un pensaba facer. É un poema bon, iso tamén é importante, non? É moi difícil ter unha disciplina inflexible no tema da creación. A veces o tema leva a un por unha vía ou por outra e apártase do núcleo central que tiña pensado. A importancia da poesía, da que xa ten falado moito, pois eu creo que ten importancia a poesía, pero non ten tanta como moitos queren ver nela, non? Porque hai quen cree que se non se lê poesía ou se non se pensa en poesía, o mundo vai mal. Vai un pouco peor, naturalmente, vai un pouco peor porque un valor indiscutible é a poesía, como é a arte en xeral, non? Podese vivir sin arte, podese vivir sin contemplar a Velázquez ou a Kandinsky ou sin escoitar a Bach, por exemplo, pero o mundo é máis pobre, isto non hai dúbida alguna, non? Pero tampouco é como para magnificar tanto, non, o tema. O que pasa é que isto dicen moitos poetas que son os que procuran sempre barrer para casa, non? E facer a súa política. Sí, é importante a poesía. É importante porque nos comunica, que é o máis, como dicía Vicente Alexandre, que eu sempre remato con a cita del, non? A poesía é comunicación, naturalmente, pero non solamente comunicación, tamén é unha confesión, tamén é unha visión do mundo íntimo, incluso unha visión do mundo exterior, que moitos non ven, e que o poeta que ten unha visión especial, ten unha óptica determinada, pois capta, non? E que máis? E que máis da poesía? Pois que hai moitos poetas en este país, quizáis moitos poetas demais. E digo quizáis moitos poetas demais, e digo demais porque moitos non son tan poetas como se creen. E hai unha especie de vicio de escritura de que todo mundo, porque leu 4 libros e porque hai uns talleres, digamos, de creación, tanto na narrativa como na poesía, pois garabatean liñas e fan versiños que a veces non pasan máis que do valor do verso en sí, pero non ten a maxia, non ten o duende, o misterio que ten que ter a verdadeira poesía. E logo hai moito rimador ocasional. Supoño que como todos os que se dedican a escribir, porque iso tamén pasa no fenómeno da narrativa, non?